letras, contamos aquí con Marina, que ven connosco, para celebrar a foliada na honra das letras galegas. Contamos co grupo das da Chispa, contamos co gaiteiro Pablo, co tamborileiro Xesús, que os coñecedes todo, non teño que explicar moito máis. Estivemos bailando con rapazas de diferentes nacionalidades, en concreto un grupo dos que bailou eran 6 nacionalidades, bailando as nosas danzas tradicionais, por tanto estamos encantadísimos aquí. E agora imos seguir con Marina, porque ten que falarnos algo polas clases, pero isto xa en plan máis íntimo. En plan máis íntimo, ala imos. As nosas letras agochadas no baúl, sonrisas van liberadas, van a gente amarradas son sentimiento febril, que rompen as formas todas, que botan as vaguas fora para voar con allí. Que rompen as portas todas, que botan as vaguas fora para voar con malís. Se asombra do cubil e a luz desprende sonora a voz que clama na nora o brillo da aura de abril. Berran e choran e apelan e soñan como sereas no mar do Miño e no Sil, e agroman en fortes feas e apuntan na pela terra como auga no xardín. Galicia de norte a sur, ay, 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 niño tarde un candil. Amoura mamo a vela, estos caballos son por estrella. Gustou vos? Sí. E que pretendemos que sexa o himno das letras galegas, vale? Entonces, hoxe vémolo presentar a vos. Os demais, por exemplo, os de primaria, fixeron un traballiño antes e despois vela. A vos non, é así como de sorpresa, ides escoitar ahora por primeira vez, ides escoitar o himno, e despois, se algo enredaremos despois para que teña que volver Marina a fole, vale? Sí? Bueno, pois entón, Yanira vai vos ler un poquinho... por certo, vai non ler do libro Colectánea, que é un libro que se acaba de publicar en Portugal, na que aparecen selleiros poetas de Portugal e de aquí, como é a última obra na que aparece, terá a biografía actualizada, verdade? Entonces, vai non ler. Veña. E baixo a súa inspiración naceron os primeiros poemas con 12 anos. Estuda bacharelato no Instituto Selmírez de Santiago de Compostela e tamén no Instituto das Lagoas en Ourense. Volve a Compostela para estudar filoloxía galego-portuguesa, onde é seducida polo mundo da comunicación, da interpretación e a dobraxe para a televisión galega. Dirixiu e presentou programas de entrevistas de todo tipo na Auria Televisión e en Telemiño co programa Rompecabezas. Colabora con distintas revistas e xornais. Escribiu 2 libros de poemas, Aura de Abril, en galego, e La Rosa, en castelán. É tamén unha das voces dentro do libro Calpurnias, mulleres poetas ourensás. Na actualidade, forma parte do movimento cultural Nós, a xente do redor. É youtuber e criadora do contenido en Marina Sánchez Canal Cultura, co que pretende dinamizar a vida cultural da súa cidade. Tal cual. A letra saiu, a veces decimos os poetas cando é un parto natural. Sabedes, cando o neno nace, sale, na maravilla. Pois a creación, que é a creación? Un acto que nace, algo que nace, non? Unha composición que nace. Eses partos naturales son os que son fáciles. Despois hai outro tipo de criaturas que son moi
máis elaboradas, que che levan máis tempo, o mellor estás todo o mes, pero aquela palabra non queda ben, esa palabra non soa ben, non é melódica, non é musical, non. Hasta que un día dis, esta! Poeta de referencia en Ourense, entonces que vos conte un pouco. Algo xa sabedes vos do himno galego, do himno das letras galegas, verdade? Que xa falamos del. Bueno, pois ela vai nos dar máis detalles, e demos un poquinho, ela que é autora, artista desa obra, falaramos un poquinho máis. Aí andamos. Pois ale, cando queirades. Naceu en Moura, Nogueira de Ramoín, na fermosa Ribeira Sacra. Baixo a súa inspiración naceron os primeiros poemas con 12 anos, co que pretende dinamizar a vida cultural da súa cidade. Moi ben, moitas grazas. Un aplauso, chicos. Fixérono moi ben. Bueno, entón agora Marina vai nos falar de algo, non sei de que. Quixemos así poñerlo en plan íntimo, e xa sabedes, en lugar de xuntarvos a todos, que vos conte algo así de tú a tú, vale? Xa que antes fixemos a foliada todos xuntos, para ahorrar as letras galegas. As liñas e as palabras son igual. Vos tedes que moldear as palabras. É moi importante que cando sintades algo, saibades poñerlle palabra ao vosso sentimento. Vale? Estou triste, ou estou baixo, ou estou fundido, ou estou desesperado. Vedes como teñen distinta fondura? Verdade? Vos notades a distinta fondura que ten unha palabra? Pois canto mellor cheguedes a decir como é esa palabra dentro de vos, no que sentides, máis maduros estaredes e máis capaces para afrontar calquer tipo de cousas que veñan na vida. Vale? Así que as artes consideradlas sempre como unha saída a calquer dificultade que teñades. Que parte ilustrache? Abren o peito as nosas letras agochadas no baúl. Que bonito. É precioso, noraboa, bonito. Que precioso. Despois douche un bicazo. Que pase o seguinte. Gracias. Que parte fixeches tú? Norte? De norte a sur. De norte a sur. Está precioso. Guau, que bonito. Moitísimas gracias. Despois douvos un bico a todos, Cal fixeches ti? Abren o peito as nosas letras. Que bonito. Gracias. Ti? Abre peito as nosas letras Agochadas no baúl. Encantou vos o do baúl, Este é precioso tamén. Gracias. Fixeches do norte a sur. Galicia de norte a sur. Gracias. Claudia, cal fixeches tú? Ali. Van liberadas. Que bonita. Tú vales para escribir moito. Xa verás. Faime un poema deso e xa verás que ben che sale, Claudia. Está moi ben. Viviños. E esta? E rompen as portas todas e botan as vaguas fora para voar como albís. Gracias. Cal? Van presas, van liberadas. Claro. Van ardentes e amarradas no sentimento febril. Guai, que bonito, gracias. Cal fixeches? Ai, que bonito. Xa hace a sombra no cubril e a luz depende Esplenda sonora. Que bonito. Que bonito. Gracias. Pero que artista estes aquí, Marila. Que maravilla. Ai, esta do Malvís tamén, Estaba ela aí. Gustoucho Malvís, Chuli? Moi ben, moitísimas gracias. Que guai. Bueno, Se amarradas son sentimento febril. E rompen as portas todas e botan as vaguas fora para voar como albís. E rompen as portas todas e botan as vaguas fora para voar como albís. Son as letras liberadas ou que son Claro, estos, do sí? fondo da terra, non? Que É a parte que bonito, escolleron, sí. que E o teu? bonito. Gracias. A ver, E o teu? Galicia.
¡Qué bonito! ¡Gracias! Galicia de norte a sur. ¡Ay, qué bonito! O reloxo. Gracias. ¿Y tú? Cuando el río conecta con el... ¿Qué era? El río Sil y el río Miño. O río, o Miño y o Sil. Muchísimas gracias. Gracias, chicos. Para ver a la ave fénix renacer y tranquilo viviré, esperando volverte a ver. Espérame en la puerta del amanecer. Bueno, qué maravilla. Bueno, gracias, Cisneros, por este día tan precioso no que os seus alumnos me entregaron o máis bonito que saben facer. Moitísimas gracias a todos, corazóns. Moitísimas gracias, Marila. Gracias. Bueno, Marila, xa con cara de que? De emocionadas. Estamos porque isto foi- emocionadísimos porque o paso de Marina polo cole ao final foi unha pasada, o sea, roubámoslle moito tempo, No, pero foi fixemos maravilloso. uns saltos íntimos cos rapaces, pensando que estamos a última hora da mañá antes dun fin de semana moi longo lectivo, sin clases, perdón, e que estiveron como malvas aí atendendo todo o que dicía. Creo que Marina mereceuse un aplausazo por parte do noso cole de Cisneros. un bicazo enorme por esa labor que faz, Marila. Sabes que te quero, pero además admírote profundamente porque é unha labor espectacular, de verdade. Non sei como pagar todo isto a nivel xa persoal e despois do trato que ves cos nenos e todo o que ti aportas aos teus alumnos, de verdade, O que é agradecemos fantástico. a ti que perderas tempo, Non porque o perdo. tempo é o maior tesoro que No, temos todos, pero- e o que compartises con os alumnos para Cisneros é unha pasada, un orgullo, e estamos super emocionados. Eu tamén. Pero seguiremos facendo algo máis para que teñas que volver aquí de novo. Porque están entusiasmados co himno e Sí, os nenos sí, sí. gustoulle Algo pa moito, facer, algo moitísimo. pa facer. Canto me alegro. Non moitísimas sabemos moi ben grazas. o que. Aparte do que fixeron hoxe para ti, algo máis virá despois. Pois entonces seguimos. Este é un Veña. punto e seguido. Eso mismo. Moitísimas grazas.